falando galego tanto na comunicación como no desenvolvemento dos servizos que ofrece as familias, a nenas e os nenos, a mocidade e a población adulta por incorporar a lingua decididamente dentro do inicio nun ámbito tan necesario como o saúde do benestar e por asociar a lingua a modelos educativos e terapéuticos innovadores do apego. O xurado decidiu que a empresa premiada na categoría de nova creación é Soma Centro de Terapia Integral do Villadoiro. Forte aplauso e parabéns. Aí che boa diferencia, pois se o queren saber, non é como anterior, esta vez a correr. Pois moitas gracias, sobre todo ao Concello de Ames por facer esta convocatoria e dar recoñecemento ao noso centro. É un centro, bueno, pois eso, de nova creación, que apostamos desde o primeiro día por falar en galego, e xa non só porque é un centro que traballa con poboación adulta, pero tamén con poboación infantil, e que vexan o galego pois máis alá que nos centros educativos, que a veces xa aí tamén se perde un pouquiño, pero non só telo como referencia nos fogares e nas familias. E nada, darlle moitísimas gracias ao Concello de Ames e ao xurado por decidir que nós somos a empresa gañadora, os meus compañeiros que hoxe non están aquí, pero que tamén apostan e promoven moito o uso da lingua galega. E como non se recibe un premio todos os días, pois tamén vou no dedicar. E vou no dedicar, pois, fai pouquiño, falleceron meus pais con moi pouquiño diferencia entre un e o outro, moi pouquiños meses de diferencia, e para min foron os que realmente me inculcaron o amor por esta lingua e por todo o que é a nosa cultura galega, e, bueno, é un pouquiño o meu recoñecemento hacia eles e darlle as gracias.